con tom modelo? Moitas grazas, señor presidente, señor conselleiro. Permítame que empece saudando as persoas que hoxe están seguindo este debate, representantes da cultura, as que parece que vostede non quere escoitar, porque nos ven hoxe aquí a falar de un plan feito para a cultura, pero resulta que os sectores da cultura galega non coñecen este plan, non participan e estánlle dicindo que o que é necesario é unha rectificación da política cultural que está levando adiante este goberno, porque claramente vostedes non están apoiando a cultura deste país, máis ben o que están facendo é desmantelala. E sabemos que o horizonte final é que toda actividade cultural deste país acabe concentrada nestes edificios. Se lle digo, señor conselleiro, que a nos desto, desde logo, non nos parece serio, non nos parece riguroso. Comentáballe a miña compañera de escano, a dona Ana Luisa Bouza, que casi lle iba a empezar preguntando si isto que nos enviou realmente é todo o plan. É obrigatorio preguntar, porque un abre isto, é unha pena que non teñamos un PowerPoint para poder ver plan por plan e tempo para lelo en detalle, porque efectivamente isto é un PowerPoint. Un PowerPoint, nada, absolutamente nada. Poden vostedes ver que hai moitas fotos, que hai moitas fotos, que hai moita palabrería. É como cando os estudantes, sí, cando os estudantes non lles dá tempo a acabar os traballos e a final de curso presentan un documento que ten moita palla, pero que non ten nada de contido. Creo que, señor conselleiro, isto é o mellor resumo deste plan. Porque isto nin é un plan, nin hai estrategia, nin hai contidos, nin é serio, nin riguroso. Ao final dunha legislatura, remitirnos isto e decir que hai un proxecto cultural metido nesta carpeta. Porque é falso. A realidade é precisamente todo o contrario, como vamos a ver. Miren, non hai ningún estudo socioeconómico serio. Non hai ningún estudo sobre a viabilidade económica e financiera. Non hai ningún estudo sobre costes. Non hai proxecto cultural. Non hai, señor conselleiro, absolutamente nada en todas estas páxinas e en todo este papel que vostedes nos remitiron a este Parlamento. Dito coloquialmente, eu creo que estamos máis que ante un plan, unha atrapallada, unha tomadura de pelo máis, unha tomadura de pelo máis deste goberno en relación co proxecto da Cidade da Cultura. E claro, todo o que vostede dixo aquí é que non se sostén, non ten credibilidade. En que se basean esos objetivos que vostede vai a dir, que nos di que vai a conseguir? Como van a reducir os gastos? De onde van a sacar os fondos? É que non hai nada deso contido neste plan. E xa digo, é que vostedes non teñen, ademais, credibilidade. Levan unha legislatura, unha legislatura dicindo que a Cidade da Cultura era a salvación deste país, que iba a ser unha reactivación económica, que iba a reactivar o turismo, que iba a reactivar a cultura. A realidade é todo o contrario. Desperten, coñezan o mundo real. Sabe que dixo o señor Núñez Feijóo? Hai un ano, 18 meses, cando inauguraron a Cidade da Cultura, díxonos que era a nova parada obligada nos itinerarios culturais do século XXI, que a súa relevancia internacional sería un revulsivo nestos tempos que precisan máis que nunca novas ilusións. O certo é que máis de un ano despois, 18 meses despois, o que temos é que a cifra de visitantes é claramente decepcionante e nos últimos meses minguou, como sabe vostede moi ben perfectamente, que hai un fracaso da programación, que a nivel turístico Santiago de Compostela e Galiza no ano 2011-2012 tivo un comportamento moi negativo, que mentres no Estado medrou o número de visitantes e de turismo en Galiza e concretamente en Santiago houve un descenso, que hai unha pérdida importantísima de emprego no sector cultural e que temos a moitas empresas, a moitos creadores e creadoras que ou ben están marchando fora ou ben efectivamente se dan de alta como autónomos a ver se teñen alguna capacidade de sobrevivir, pero iso non quere dicir que a nosa industria este nunha boa situación. Está nunha situación de grande dificultade e a Cidade da Cultura non axudou nese panorama. Máis ben, o que estamos vendo é como lastra os fondos públicos, absorbe a maior parte do investimento cultural deste país
e impide, efectivamente, que se poda destinar ás cousas que neste momento serían máis urxentes e que serían máis importantes. Dinos que este é un proxecto para a sociedade. Vostede non sei se é consciente de que a maior parte da sociedade deste país ve como un despilfarro o que vostedes están facendo na Cidade da Cultura. E nós tamén así o acreditamos. Non é de recibo que neste ano no que estamos se destinen máis cartos á Cidade da Cultura que todas as industrias culturais, que se destinen máis cartos á Cidade da Cultura que a restauración do patrimonio, que se destinen máis cartos á Cidade da Cultura que a dotar de fondos á rede de bibliotecas públicas deste país. Esa é a realidade do que significa a Cidade da Cultura. Vemos tamén, señor conselleiro, que vostedes neste plan non nos aportan nada novo e que o que están recoñecendo implícitamente o fracaso do que fixeron nesta legislatura e estamos simplemente ante unha estrategia de marketing. Un cambio de fachada, pero realmente, cando un rasca, cando un ve ese plan, dáse conta de que vostedes non saben que facer e que están absolutamente desnortados. Porque, que é o que nos propón realmente este goberno neste plan? Primeiro, destinar unha parte do Gallás a oficinas da Xunta. Vamos a ter as oficinas administrativas máis caras da historia deste país. E, ademais, fan vostedes trampa, porque nos decían que destinar unha parte dos edificios a oficinas, que é moi cuestionable, iba a supoñer un aforro, pero logo realmente vostedes lle van a cobrar un aluguer á Xunta de Galiza por estar ocupando esas oficinas. Eso é o que din vostedes no seu plan. Se non calculei máis, no Centro de Modernización Tecnolóxica de Galiza vanos a sair máis ou menos a 20.000 euros ao mes, só o Centro Tecnolóxico. Ben, logo dinnos que a outra gran aposta é facer un viveiro de empresas culturais. Para iso non facía falta un edificio destas características, un viveiro de empresas nun momento en que están pechando as empresas, en que non hai actividade, en que vostedes están eliminando toda actividade cultural. Ríase o que queira, síganos faltando respeto, señor consellero, porque este é un tema moi serio. E logo tamén nos din que o grande futuro é eliminar o Museo da Historia e convertir o Museo do Gallás nun centro de exposicións temporais. Un centro de exposicións temporais, pero se para iso xa hai unha multitude de edificios neste país que non hai nada que facer con eles, que nos vamos a gastar outra vez millonadas como a da exposición de Galaecia Pétrea cada ano, señor conselleiro. Está este país para asumir costes desas características, sin proxecto, sin definición, efectivamente, exposicións temporais, bueno, para iso tamén nos valían as naves de Silleda, para iso tamén creo que o mercado de gando de Santiago de Compostela tamén o queren convertir nun centro de exposicións, é dicir, temos o país cheo de espacios expositivos e vostedes o que nos din é que o Museo da Cidade da Cultura vai a ser un centro de exposicións temporais. Fálanos tamén do Centro de Innovación Cultural, Agadic 2. Agadic 2, van a duplicar vostedes Agadic, porque ten exactamente as mesmas funcións que Agadic. Señor conselleiro, explíquenos este. Non nos clarifican cal é o modelo de xestión. Lembro yo que decía o seu programa co que se presentaron as eleccións, que iban a suprimir a Fundación Gallás, que iban a garantir que iso fora 100% de xestión pública. Sabemos como non van por aí. Non hai, señor conselleiro, tampouco ningún plan de viabilidade económico-financiera. Non teño tempo, pero é que todo o debate sobre o futuro económico da Cidade da Cultura se resuma nisto. 10 páxinas é a mostra de con que rigor vostedes asumen este debate. E explíquenos, señor conselleiro, porque, según o que din aquí, vostedes case van a triplicar o personal que traballa na fundación. Sin embargo, a previsión é que o coste sexa o mesmo que neste momento. O sea, van a triplicar o personal da fundación e, sin embargo, non se incrementa. Pode velo vostede neste cadro que nos poñen aquí, os gastos de persoal son exactamente os mesmos. Explíquenos como van a facer este milagro. Explíquenos tamén, señor conselleiro, que van a facer con outro dos graves problemas da Cidade da Cultura, que os seus problemas de comunicación, de accesibilidade. Ampliación da P9, justifican unha obra desa envergadura en base a que a rotonda
que hai de entrada ao Gallás parece ser que está conxestionada e non é capaz de absorber o tráfico. Creo que vostede non vai moito por ali, verá que non hai ningún problema. Fálanos de que van a potenciar un carril bici. Debe preguntarlle a súa compañeira do Partido Popular por que o Concello de Santiago acaba de suprimir este servizo no Concello. E siguen teimando co teleférico. Cando saben que teñen un estudo sobre a mobilidade na cidade da cultura na Fundación, remate, por favor, que di, remato, señora presidenta, que para ser rendíbel un teleférico tería que haber 1,4 millóns de viaxes ao ano. E vostedes están falando de que, como moito, aspiran a que a Cidade da Cultura teña medio millón de visitantes ao ano, que non van a ir todos en teleférico, imagínome. Explíquenos en que se sosteñen este tipo de promesas, porque nos acredito cada vez máis no que decía Manolo Rivas hai moi pouco tempo nun artigo. Quen foi o damnificado da Cidade da Cultura? Pois efectivamente a cultura. Nos apostamos porque se paralicen definitivamente remate, os edificios que están pendente, porque é unha reducción real de gastos e pensemos en serio se é lógico que mentre os nosos sectores culturais están abandonados, mentre se producen recortes tan fontes en todos os terreos, vostedes sigan dilapidando miles de millóns de euros nunha infraestructura que non xera riqueza. De momento, moitas gracias, o único que xera Pontón. É mal gasto. Nada máis, moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra a señora Burgo López.